Hola, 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 ¿qué tal? non me dou tempo a peinarme. Bueno, aquí estamos como en casa. Moi Estamos, ben. estaba Que nada bueno é iso. comentándolle, sí, estaba comentándolle aquí a xente que, bueno, se vamos a estar unha horiña e logo bulimos para ver as Tanxugueiras. Moi ben, pareceme moi ben. Bueno, tamén se estaba comentando antes de empezar a conversar, porque, bueno, estamos aí pechando un directo para a vindeira semana, unha conversa con Carlos Núñez. Xusto se comentábame a súa representante, díxome que precisamente hoxe que tedes a Manuel e a semana que ven que está Carlos, aí teñen unha historia no seu primeiro disco e tal que che pode contar el. Ben, eu colaborei, non? Foi unha moi boa experiencia, moi fermosa, porque colaborei, digamos que, evidentemente a música de Carlos, de toda a equipa, da xente, non? Que traballa con el, pero cando foi o de Irmandade das Estrelas, pois digamos que fixen aí de padriño no sentido de buscar o nome, non? De poner o nome á Mm, historia. E tamén acompañei aquela obra que eu penso que é un fito, non? Na música galega e internacional, non? Eh, sí, tiven a sorte de poder poñer uns textos ali acompañando esas pezas tan fermosas, sí. Ben, esa experiencia despois repetiuse con Amores Libres tamén, Amores Ceibes. mm. Que interesante. Eu a verdad que non o sabía, pero, bueno, sempre din que cada día aprendes unha cousa, pois hoxe foi a miña aprendizaxe. E seguro que de moita xente. Bueno, eu o primeiro que te quería preguntar é que ti naciches nos anos, cara finais dos anos 50, no histórico barrio coruñés en Monte Alto. Como era a vida dun rapaz de Monte Alto? Bueno, un pouco como foi a túa infancia neste barrio? Ben, eu nacín en outubro do 57 e cando tiña 4 meses dentro dese fogar que é o ventre da nai, pois meu pai emigrou, marchou a Venezuela. El foi co propósito, dicía, de que cando tivera os aforros dabondo, digamos, para era albanel, ademais de músico, pero digamos, o seu traballo, os recursos principais era como albanel, non? Porque, como dicía el, o de músico era un músico de orquestra de verbenas, de salón de baile, tocaba o saxofón, pero dicía que só vivían como os gorrións, só se podía vivir no verán, non? Eh, manter unha familia, non? Ou dificilmente. Entón, pois, acabou dedicándose case exclusivamente a ese traballo de albanel. Miña nai era leiteira, estou falando deste tempo de Monte Alto. Ali pasamos na Rúa da Marola, que leva o nome de ese illote referencial na entrada da Bahía da Coruña, non? Como sabedes, Mm, dice quen pasou a Marola pasou a mar toda, non? Porque efectivamente pódese ver, ademais, non é unha línea imaginaria, pódese ver calquera día de temporal como é onde, digamos, se erguen as ondas, non? E trazan pois unha liña dura de resistencia por parte do mar. E ben, como dicía, onde nacín era un baixo, ali nesta rúa a rúa que leva o nome do illote, a Rúa da Marola, que estaba moi perto daquela, unha das lembranzas que teño, e digamos, o Triángulo dos Ogos era o que é o cemiterio Camposanto de Santo Amaro, que estaba mirando cara a torre, non? Cara ao faro, pois á dereita estaba o cemiterio, que, según decía
algún dos nosos veciños era o cemiterio máis san do mundo, polo, non sei por que, polo soleado, por estar na beira do mar, pero bueno, tiña a súa ironía toda. E despois, á esquerda, nese triángulo que podemos trazar da infancia, á esquerda estaba o cárcere, a prisión provincial, que daquela era un ou sei como se sabe, está pechado, pero esa prisión era un cárcere con moita xente dentro, non? Moita xente presa. Moita dela por causas de ideas e de política, non? En fronte, facendo ese triángulo, pois tiñamos o Faro, non? Que era, claro, o Faro era, xa falei de meu pai marchando de migrante, era o faro dos adeuses, o faro do país do adeus, pero tamén, como sabemos, o faro é a primeira luz que se ve, non? Que orienta e non discrimina a ninguén na noite. E esa luz, tamén esa lampada, non? Esas lampos de luz, pois tamén entraban pola fiesta daquel baixo. É o recordo da lembranza que teño, non? Mestúrase cos soños, mestúrase, claro, co despertar á vida, e vivimos ali, eu vivín pouco tempo, porque despois xa demos como unha especie de gran brinco por riba da cidade e fomos caer a outro lugar que eu penso que é moi especial, moi excepcional, que foi unha sorte, que é o Castro del Viña, non? Sí. Que onde está pois unha das principais citanías dos castros de Galicia e do mundo. Pois sí. Xusto cando comentabas, tío, do cemiterio máis san, eu que son do sur, son de Pontevedra, viñame a mente esa zona, claro, a prisión, o campo da Rata, que son zonas moi un drama enorme, non? Cargados de moito terror. Sí, claro, hai moita intensidade, digamos, en cada metro dese territorio, non? Do que é a Península da Torre. A cidade ten este xeito de barca de pedra que entra no Atlántico, e ali na proa pois está todo ese mundo que unha das inevitáveis referencias que foi un lugar do terror, non? Ademais do cárcere, pois estaba o campo da Rata, efectivamente, onde se asasinaba e se fusilaba a xente. Era un lugar, naquel tempo, aínda grande parte da Península da Torre era a zona militar. E estaba, por suposto, moi prohibido internarse por ali, aparte de estar moi pechado, non? Con aramios e todo iso. Este lugar, o Campo da Rata, ficaba como un... porque por outra parte estaba o lugar da alegría para nós, do deseso, que era a praia, non? A praia de San Amaro, con os outros areais pequeninos que hai ali, que son lugares de moito engado, non? Moi fermosos, claro, nós, o que lembro desa primeira praia era esa alegría de pelexar co mar, non? Que é o que faz cando és pequeno, que ir bater contra as ondas cando chegan, non? Lembro que había moitas estrelas de mar, era un lugar, chega a ser un lugar de está ali tamén o Club do Mar, con un historial, foi unha creación da xente popular na República, non? Sí. Efectivamente había como esa zona de sombra, esa zona, digamos, na que intuías, non sabías, claro, ni se falaba menos para cativos como a nós, non? Era un tempo de silencio, e efectivamente despois hai unha descuberta do territorio, non? Pero era daquela como ese lugar do medo, non? Esa marca do medo, que é un asunto interesante, como no mundo submarino
a xente mariñeira tiña, como sabemos, todo ten nome tamén debaixo do mar. A xente galega non só hai o manuscrito da terra, esa toponimia da terra, senón é maravillosa, toda a hidronimia, toda a taxonomia, non? Unha das primeiras cousas que aprendi do mundo submarino é que había como dous mundos contrapostos. Había o almeiro, na torre hai varios almeiros, que son lugares de cría, lugares de cardume, e despois está a marca do medo, que é o lugar do esquilme, o lugar que dixe que os peixes non teñen memoria, pero claro que a teñen, non? Hai algúns seres mariños con moitísima memoria, como o polvo, non? Pero é un lugar onde non van os peixes, porque ali pasou algo terrible, non? Pois digamos que se digamos ese mundo submarino o poñemos en terra ali mesmo, na beira-mar, pois estaba o campo da rata como a marca do medo. O contrario do almeiro. Para nós o almeiro sería a praia, claro, o lugar de ledicia, de xogos, dos primeiros xogos. Claro. E, mire, bueno, avanzando no tempo, tiñeche aquí outra pregunta, pero, bueno, vou facer a seguinte, é que, bueno, ti estudaches xornalismo, estudaches ciencias e comunicación, se non me equivoco, e nunha desas estancias en Madrid para estudar nos anos 70 creaste xunto a, bueno, Lois Pereiro, Xosé Manuel Pereira, Antón Patiño, un fanzine que, bueno, de contido cultural que se chamaba Loia, que, bueno, eu coñecino hai moi pouquiño, a verdad non sabía dele. Entón, contanos un pouco como xurdiu esta iniciativa, bueno, que objetivo tiña, porque aparte eu tiña entendido polo que lín, non, que había moitas máis creacións culturais galegas ali en Madrid. Entón, bueno, contanos un pouquiño como xurdiu isto. Sí, eu, como pasou tamén a moita xente cando emigrou, non? Pois, digamos que nesta emigración estudiantil encontras na emigración que Galicia ás veces reinvéntase, recréase, resiste, pois tamén no que chamaríamos a diáspora, non? E nós realmente viámolo como unha diáspora. Eu fui daquela a estudiar ciencias da información, tamén estudiei os primeiros anos algo de socioloxía, fun traballar. Puiden ir porque tiña un traballo. Eu antes fun a ciencias a facultade que comezaba daquela, chamábase Ciencias da Información. Anteriormente había unha escola de xornalismo. Isto pasaba a ter, digamos, este nivel universitario, esta dimensión universitaria, como Ciencias da Información. Eu traballei ano e pico anteriormente, mentre se estudaba no Instituto de Monelos o bacharelato e o COU, traballaba pola noite nun xornal que era o Ideal Gallego. Tiven a sorte de poder traballar ali, como o que chamaban meritorio, grazas a algunha xente que me axudou, e por iso puiden ir a Madrid, porque eu diariamente mandaba información, facía información, era unha especie de correspondente, non? De feito, tiña unha sección que se chamaba Estación do Norte, que daquela era onde chegaban os convois de Galicia, non? A Madrid, tamén coñecida como Príncipe Pío, pero popularmente era a Estación do Norte, non? E que para nós tamén ten un lugar sentimental, digamos, un lugar da cartografía emocional, non? E ali, xa digo, foi un almeiro, o almeiro tamén estaba ali, non? Os almeiros hai que buscalos, non? E ter a sorte a veces tamén de que veñan a ti. Encontrámonos cunha xente que foi decisiva nas nosas vidas, non? Grandes mestres, mestres que non é que estiveran non nos deron clase, digamos, pero estaban, un deles era un profesor en Socioloxía e Ciencias Políticas, que era Fermín Bouza, o gran Fermín, non? Despois está outro gran mestre que foi Raimundo Patiño, que traballaba, era un asalariado, un traballador da banca, é un grandísimo pintor, extraordinario, era unha vanguarda en sí mesmo, os dous eran
un vanguarda do pensamento, digamos, ainda que tamén tiene unha dimensión creativa, Fermín, e despois Raimundo, que ademais estaba moi en contacto co mundo do mundo alternativo, o mundo underground, o mundo da resistencia cultural. Foi unha persoa que nos levou, digamos, descubriu por seguir utilizando a palabra almeiro, moitos almeiros clandestinos, escondidos, con el, con Antón Patiño, que é sobrino del, e outra xente, cos irmáns Pereiro, con Lois, primeiro con Xosé Manuel, e despois chegou Lois, pois fixemos, realmente para nós era un motivo, digamos, non? O facer loia, un motivo de encontro, obrigábanos a encontrarnos, que era o que máis queríamos, non? Compartir cousas, sempre estamos desexando. Foi unha crianza, digamos, loia, unha filla da Silveira, non? Porque facíamola con ciclostil ou utilizando as primeiras fotocopiadoras peso a peso, facíamolo cando podíamos, pero, xa digo, era ese lugar, na revista resultou sendo un lugar de encontro, non? Un lugar de encontro, para nós, un lugar de continua aprendizaxe e descoberta, con esta xente extraordinaria, e outros nomes que por suposto, hai que decir, pero vamos, como referencia, como primeiros, digamos, como primeiros contactos e mestres foron Raimundo e Fermín. Por exemplo, con Raimundo conhecimos o mundo do que era todo o mundo de ciencia ficción, da novela negra, do cómic, non? Era unha persoa que estaba na fura de diante continuamente. Sí, eu lembro ler a novela que dou lugar a Blade Runner antes de que se fixera Blade Runner, chegou da man de Raimundo Patiño, como outro día chegaban os expresionistas alemáns, sempre cada día viña con un agasallo que era unha descoberta, non? E, bueno, antes de pasar a seguinte pregunta, algo que a verdad que non tiña así no guión, pero sí que che quería preguntar é por Lois Pereiro, porque claro, unha persoa que faleceu moi nova, que ti, claro, coñeciches, pero as persoas que somos máis novas non podíamos coñecer o seu traballo en vida, digamos, como era Lois? Pois realmente penso que se lemos a súa poesía era tan, digamos que é unha poesía tan nacida da experiencia da vida, non? Por suposto, indo máis alá, non? Cara dentro e cara fora, non? Eu, a primeira vez que vin a Lois foi en Monforte, indo por convite de Xosé Manuel, do irmán maior, non? Que era o compañeiro nese primeiro ano de Ciencias da Información en Madrid, e xa dende o primeiro día que houve unha asamblea ali na que, ademais, a saída cargaron os grises, os antidisturbios do réxime fascista, non? Pero tivéramos previamente unha asamblea e coñecémonos ali, recoñecémonos polo acento galego, é dicir, falamos un pouco cada un de nós ali naquela asamblea, entón xa nos saudamos, a típica pregunta, onde és e tal, non? Ben, el convidoume ese ano en Semana Santa a ir ao Incio, que a bisbarra natal, non? O berce dos Pereiro. Para min foi, claro, non coñecía, eu case non saíra de Coruña, fora pouco máis que alrededor de Coruña, Santiago e despois a Madrid, pero eu non viaxara daquela, viaxara moi pouco, coñecía moi pouco Galicia, non? E para min, xa digo, foi algo como descubrir a montaña máxica, non? O Incio, o Courel, os Ancares. Ben, pois o primeiro día, cando cheguei ali a Monforte, no coche de liña,
díxome no tren, non sei como fun. Díxome Xosé Manuel, imos ver ao meu irmán. Lois estaba, os pais tiñan un obradoiro de cristalería, non? Eu conhecín a Lois co seu vestido, coa súa roupa de traballo, digamos, xa con pelo para daquela bastante longo, non? Moi afiado, moi delgadiño, alto, e digamos, unha das cousas que fixo falando, dixo, ven, mira, a ver como se corta, ven ver como se corta o cristal, o vidro, non? E córtase cunha punta de diamante, non? E ese para min é un posible retrato de Lois, do que podemos decir tantas cousas. Alguén que escribía unha persoa do pobo, porque vivía intensamente, por suposto estaba sempre tamén coa ollada aberta a todo novo, todas as vanguardas, non? Todo o que bulía, mas tamén era unha persoa moi pegada ao pobo, tiña esa inclinación de escoitar o seu pobo, non? E traballaba con diamante. E para min ese é Lois, non? Como escritor tamén e como persoa. Alguén que era pobo, que sentía a dor e os traballos da xente, e ao mesmo tempo era quen de debuxar o mundo, de trazar o mundo con punta de diamante. Moi interesante. Algún día faremos tamén algún directo sobre a figura de Lois, porque, bueno, é certo que se lle dedicou ás letras galegas, pero aínda hai moito que descubrir del, non? Entón, é unha figura que aínda hai que coñecer moito. Eu, bueno, algo que te quería preguntar, tiña dúas preguntas, pero vou intentar condensalas nun, aínda que son cuestións, claro, moi densas, e é sobre o teu papel na loita ecoloxista. Quería citar dous feitos. Un é a viaxe do Xurelo á foxa atlántica, que, bueno, un feito moi coñecido, pero que nos últimos anos xa non se fala del, bueno, incluso hai quen di que está quedando no esquecemento un fito histórico e que foi, bueno, un traballo xornalístico que realizaches e denuncia sobre os verquidos radioactivos, e que eu creo que xa van 41, 42 anos. Bueno, eso por unha parte, e por outra, quería tocar, bueno, a loita contra a caza das baleas, na que tamén fixeches parte, e isto é interesante porque nos últimos anos estáse falando moito, outra vez, non? De que as baleas volven a chegarse máis a Galiza, está vendo como campañas de sensibilización, de investigación, a xente está collendo moita conciencia nese tema, cando, bueno, naquela altura loitastes pola moratoria internacional, non? Entón, un pouco coa perspectiva dos anos, como ves estas loitas, os seus resultados, é un pouco a perspectiva dos anos, como as analizas e, sobre todo, máis en concreto, que é o tema do Xurelo, unha pincelada por enriba para coñecer, pois, se alguén non sabe o que foi. Sí, bueno, moi importante, porque eu penso que estaría ben facer un calendario, ás veces faise un calendario de derrotas, non? Hai esa perspectiva histórica, habería que facer o contrario, non? Tamén un calendario digamos, de vitorias e de loitas, porque xa loitarse é unha vitoria, non? A derrota é non intentar nada, non? De antemán. Previamente, eu teño que dicir que foi moi modesto a miña achega á loita contra a caza de baleas, non? Foi máis ben, como noutros casos, facendo parte do que chamaríamos un activismo xornalístico, non? Eu comecei sendo un adolescente, ese traballo no xornalismo, entón, en diferentes medios, pois, iso levábame tamén a era para min un xeito de compromiso. Eu, o mellor xeito, ademais, como xornalista, é difundir información, é parte
imprescindible dunha loita, non? Dun proceso de emancipación. Eu vivira previamente, hai que decir, nese sentido de activismo periodístico, a loita contra a central nuclear de Xove, que foi moi importante, porque esa hoxe podería haber aí, digamos, no recanto de Galicia, podería haber unha central nuclear, porque xa estaba aprobada, mesmo saíra no boletín oficial do Estado. E foi a loita, non, da xente, a inmensa movilización que houbo a que impediu que estivera esa central nuclear aí. E outro fito, hai moitos, a loita, por exemplo, intentaban en cada cabeza de ría poñer unha papeleira, como a que, por desgraza, se mantén na ría de Pontevedra. Tamén houve movilizacións en toda Galicia moi importantes que frearon esa barbaridade, non? E a loita das encrobas, por exemplo, que tivo esa dimensión, unha dimensión social e ecolóxica. Todo ecolóxico ten unha dimensión social sempre, non mesmo que Galicia, eu penso que hoxe podemos ver con orgullo, o título que tes do programa, que se puxera fin á caza das baleas, non? Eu cheguei a ver en acción eses baleeiros, que xa era caza industrial, claro, de baleas, non tiene nada que ver coa vida das persoas, non? Da xente mariñeira. Era un negocio privado grande, non? Entón, o que sí foi importante, xa digo, eu vivín eso dentro do activismo xornalístico, facendo algunha colaboración, botando algunha man, ademais, pero permitiume tamén entrar en contacto coa xente de Greenpeace, daquela, que, como sabedes, estivo apresado en Ferrol o Rainbow Warrior, que ese buque ten unha historia abraiante porque foi afundido un atentado de terrorismo de Estado en Nova Zelanda cando ia a protestar contra as probas precisamente nucleares neste caso de Francia, e un comando militar afundiu o barco e morreu un compañeiro, un fotógrafo portugués chamado Fernando Pereira. Entón, ese contacto foi decisivo tamén a hora do que foi a expedición do Surelo, porque o barco que en principio tiña información, onde estaba unha información que fora top secret até daquela, por exemplo, tamén era coñecedor o Estado español e tamén ocultaba iso, dende o ano 64 estabanse botando o lixo nuclear, os vertidos radiactivos, estabanse botando no mar, que pensamos agora, non? Ponémonos diante do mar e pensar que en todo o mundo prácticamente había 80 cemiterios radiactivos e que se estaba a botar toda a merda nuclear radiactiva, non? En bidóns que, en fin, é algo que semellante irracionalidade, non? Como se pode dar coa complicidade de todos os grandes poderes, como se pode producir isto. Estaba pois a unhas 280, 300 millas de Fisterra, era un dos principais cemiterios nucleares de Europa, o principal da zona occidental europea, e un dos mercantes cada ano, con coñecimento, por suposto, do Estado español, pois se estaba a producir isto, non? Entón, digamos que, claro, todo isto mantínese, funciona, o poder sempre se move mellor no segredo, non? Entón, facíanse estas cousas porque co descoñecemento absoluto non só no Estado español, sino nos outros países europeos, non? Por parte da xente, por parte da poboación. Ben, iba a vir o Sirius, hai unha filtración, esa información chega cunha referencia de coordenadas, pero que era inmenso, non? O espazo onde podía estar a producirse este vertido, e ia vir o Sirius, outra nave de Greenpeace, pero averíase, e entón, por mor dese contacto que existía previamente, nos trasladan a información
toda a información e o apoio, ponse en marcha a expedición do Surelo, na que ten un papel relevante algunhas organizacións ecologistas, mas tamén o que era entón a Esquerda Galega, non? E foi, pois, dende logo, como ese barquiño, e, bueno, o que foi máis importante, dende logo, o compromiso da xente do mar, porque arriscaba o seu medio de vida, non? Iba a facer unha expedición prohibida, e ademais con xente, había 4 tripulantes, pero despois con outra xente que non éramos mariñeiros, non tiñamos nin documentos, nin... Entón hai unha persoa que é Ángel Vila, que ten ese barco Surelo, un palangreiro, un barco de madeira, que traballaba na Ribeira, non? E atrévese, di que sí, que el vai a xogarse a cabeza e o medio de vida para facer esa expedición, e saímos pois unha madrugada do porto de Ribeira, non? De Gaguiño. O que parecía imposible, que era sin medios tecnolóxicos daquela, non había GPS ni nada, non só co traballo de Ángel como un Marco Polo ali, sempre cas cartas mariñas facendo trazados ali, con espirais, con, bueno, el coas súas ferramentas mariñas, non, de navegación, ia acotando, digamos, iba até que un día de abrente, cando comezaba a sair o sol, vense os puntiños de luz, que son os 2 mercantes dos Países Baixos que están ali a botar os bidóns con residuos radiactivos, non? E ben, aquel non me podo alongar tanto nas respostas porque non vos deixo vos un pouco menos todo o tempo. O que quería dicir é que aquel feito, e daí a importancia das loitas do local universal, porque aquel feito que foi unha loita local finalmente, evidentemente coa comunicación e a información que nos transmite Greenpeace, pero ese feito dá lugar, desencadea un movemento e unha loita que se estende por toda Europa, porque hai paranse trens que levaban tamén residuos, hai diante de todos os organismos, hai movilizacións, hai peches, hai tamén moita xente detida, por exemplo, galegas e galegos que foron a Alemanha, que foron a Inglaterra, non? E conséguese no ano 85 que a Organización Marítima Internacional, isto foi no ano 81, pois despois destes anos de loita conséguese que a Organización Marítima Internacional primeiro faga unha moratoria e finalmente a prohibición total deses cemiterios radiactivos, de vertidos radiactivos no mar, que é unha conquista da humanidade, pero iso comezou cun palangreiro de madeira que se chamaba Surelo. Sí. Son loitas que moitas veces non falamos, só falamos as derrotas, pero aí temos as vitorias, non? E precisamente eu reflexionaba onte de, claro, estes anos atrás, que cada vez se fala máis das baleas, que se chegan aquí, tal, pero eso non sería posible, en parte, sin esa loita desa xente anos atrás que conseguiron esa moratoria, e ademais isto engánchanos coas loitas, eu non sei como vesti isto, coas loitas ecologistas na actualidade, porque é certo que parece que hai cada vez máis conciencia, non? Pero a vez é como que se están quitándolle de contido a loita, é como que ves, ahora se fala de transición enerxética, as empresas falan de loitas verdes, pero a veces estamos vendo como aquí en Galicia, bueno, en outros lugares o Estado, pero aquí sobre todo, que tamén estamos sendo pioneiros, no rural se están a organizar plataformas contra a invasión eólica, xente que di eólico sí, pero non así, non? O sea, entón, un pouco, como ves isto, non? Porque, claro, aparentemente moita xente di, neste caso, bueno, é enerxía limpa, pero non se ve o que hai detrás, as multinacionais, o patrimonio que se destrúe, que non hai un plan de racionalización, digamos. E, bueno, como ves ti todo isto? Eu atreveríame a dicir que a primeira xente que defendeu a enerxía eólica, a enerxía do vento, o concepto de enerxía renovável, limpa, son precisamente moitas das persoas que agora están criticando como, digamos, como se realiza, se converte isto
nun negocio que non ten ninguna consideración nin co territorio nin cas persoas que vivimos no territorio. Cando falo de persoas tamén falo dos animais e das árbores e dos ríos, porque Galicia tamén está habitada por persoas non humanas, digamos, hai que telo moi en conta, non? Porque parece que só pensamos ese antropocentrismo e de tal, e como isto afecta pois a vida de nós e da outra xente tamén, da natureza, non? Pero, claro, como as primeiras persoas, digamos, que critican este xeito e que se mobilizan foron justamente persoas moitas delas que defenderon, foron pioneiras na defensa dun modelo de enerxías renovables, pero un modelo vinculado ao territorio, un modelo, por exemplo, é inexplicable que se faga un parque eólico e que non se pense no desenvolvemento de como iso se pode aproveitar para o desenvolvemento da zona, que as tarifas, mesmo ás veces, o servizo que se presta eléctrico é moito peor, desastre, eu teño experimentado en lugares que vivín, e como non, digamos, non hai ningún non revirte, non hai eso que falan tanto o concepto de economía circular e toda relocalización, non? Todas estas cousas. O que pasa, mira, coas verbas, porque claro que hai isto tan importante que distío de o que chamaríamos greenwashing, o lavado verde, non? De cara e por parte das empresas máis contaminantes e que ás veces o que máis dano fan ao medio ambiente é que simplemente son un instrumento de negocio que comparten ás veces algunha destas compañías pois coa fabricación de armamento e de cousas deste tipo, non? E que pasa? Que co greenwashing, co este lavado de cara, coa apropiación das palabras, non? Trátase de presentar unha fachada e mesmo son empresas e compañías que conseguen moitas das axudas destinadas a un medio ambiente e a unha economía diferente, non? É que cando falamos de ecoloxía tamén temos que falar doutro xeito de vivir. Iso é o que en Galicia, se facemos memoria de como todos os ríos se embalsaron, as desfeites que se causaron, non? O último salmón que houve en Galicia suicidouse hai tempo, non? Quero dicir, houve moitos custos para moitas, máis dolorosos para moitas familias que foron desprazadas a forza, non? E que non, digamos, non se teña en conta, non se faga memoria, non se consiga que os poderes e as élites, non? Que digamos que levan, que están levando en teoría o timón, non? Do país, pois que non teñan conciencia diso, non? É unha cousa, nese sentido, un pouco desacougante. Por iso é tan... Pero as conciencias tamén hai que despertalas. Hai moitas conciencias de vacacións, hai moita suspensión das conciencias, e o xeito de despertalas, antes falábamos disto, e, dende logo, coa loita, non? O que pasa é que vivimos un período de emerxencia en canto o que está a pasar no mundo, non? De sobreexplotación, extralimitación ecolóxica, e vivimos certamente, estamos, xa non é que esteamos, digamos, nas vésperas dunha situación límite, sino que xa estamos nesa situación, digamos, de máximo risco, non? Podíamos decir, de Mayday, non? Que é a chamada alerta no mar. Ben, por iso é tan necesario, aínda que sexa unha soa voz ou nun dos nosos montes ou calquera protesta que haxa o non o mover o silencio é o máis importante, non? Para cambiar as cousas, non? Sí, e ademais, bueno, antes de cambiar de tema, estamos demostrando aquí que tamén sigue habendo un pobo vivo, non? Combatindo esa imaxe de que os galegos son sumisos, non? Que se están organizando nas vilas, nas aldeas,
con plataformas, conseguiron paralizar moitísimos parques eólicos, que as empresas empecen a pensarse dúas veces, non? O propio goberno galego, que inda que sexa cosmético, teña que comezar a enfrentar o tema, incluso en concellos o PP, o propio PP se está opoñendo neses concellos a certos parques eólicos cando lles afecta a eles, e iso tamén é ao final porque hai unha movilización detrás, non? Eu creo que é o Sí, importante. é importante facer ver as cousas de outro xeito, porque é verdade que existen, por suposto, eses intereses, eses poderes tan fortes, non? Esa capacidade de controlar poñer, utilizar os políticos como subalternos, a certos políticos como subalternos, non? Como mordomos, non? Que actúen. Entón, é moi importante facer ver que as cousas poden ser de outro xeito, porque a veces semella que, digamos que somos isto é como unha maquinaria que non se pode parar e que unha especie que estamos gobernados por unha especie de fatalidade condenados a unhas Sí, certas cousas, non? Cando che din, pero que sí, logo que quere? E logo que queredes? Claro, e iso mesmo o dirían no tempo do esclavismo, non? E iso mesmo o claro. dirían cando se destruían os ríos, non? Con velenos e tal, bueno, é polo progreso, non? En progreso, iso agora cada vez hai máis conciencia, non? Evidentemente, o que pasa é que o traballo da conciencia, o movimento da conciencia, ás veces é laborioso, hai que falar, hai que debater, hai que pensar. En cambio, digamos que o que poderíamos chamar turbocapitalismo, que é unha suma de velocidade e de cobiza, iso vai a toda hostia dispensando, non? Sí, En cambio, o traballo de concienciación, o traballo da liberdade solidaria, non? Porque, sí, claro, hai esta apropiación das palabras. Entón, cando falan de, liberdade de empresa, iso é unha liberdade para uns poucos e a negación da liberdade para a maioría. En cambio, hai que porlle ese adxetivo de solidaria, liberdade solidaria, da axuda mutua. Temos que elixir, e iso é para todas e para todos, da clase que sexan, estean onde estean. Hoxe estamos nunha situación límite no mundo en que hai que elixir, como dicía Lutero King, non? Entre caos e comunidade. Non hai, digamos, camiño intermedio. Ou imos cara ao caos ou evitamos iso pensando como comunidade, non? totalmente de acordo. Bueno, mudando de tema, vou intentar unificar as dúas seguintes preguntas, tamén nunha, e intentar que sexa máis que non sexa moi densa. E é que, bueno, ao longo da túa carreira profesional, ti escribiches, bueno, moitos libros, moitos son moi coñecidos, premiados, e mesmo algúns feitos guión para o cine, non? Eu queria preguntarche por unha parte se ti tes algún ao que llegardes un especial cariño, xa sexa pola personaxe, pola historia que hai detrás, non? Ligando isto, facerte outra pregunta e é que, bueno, algo que lle preguntamos tamén aquí nestas conversas a Ledicia Costas e a Suso de Toro é que se sinte o ver que o teu traballo formou e segue a formar parte de moitas xeracións e xeracións de mozos e mozas, non? Moitos xa adultos, pais e familia e outros, bueno, mozos agora. Entón, bueno, sería un pouco estas dúas cousas, non? Si tes algún que llegardes un cariño especial e por outra parte isto que se sinte. Para min, certamente, escribir é como respirar, non? Entón, xa sabes que cando respiras non estás pensando moito como funciona o aparello Claro. respiratorio, senón que respiras o mellor posible. Escribindo tamén é o mesmo, para min é iso, respirar, é como un andar ás veces vagabundo, ás veces máis acompañado, pero é un andar sempre campo a través, non é un andar excéntrico pola beira, polo cantil, non? Somos un país de cantil tamén. Entón, digamos que é difícil escoller, porque os libros están feitos mesmo, hai persoaxes cos que podes, claro, podes simpatizar ou non, pero forman parte, mesmo danse procesos de personaxes que nacen
como, digamos, no teu masín, na primeira idea, son persoaxes que lle tes certo noso, pero que están na historia, porque están aí. E chega un momento que tamén cambias, tes outro tipo de relación. Por suposto que a min a xente que, como na vida, nos libros, a xente que me resulta máis interesante, pois é a xente que chamaríamos xente corrente, xente anónima, non? A xente que despois realmente é maravillosa, ten detrás non é o mundo máis interesante nin máis rico, digamos, en proporción ao lugar que ocupas, o estatus social que o podes ocupar na sociedade. A literatura justamente o que nos permite é descubrir, digamos, o que chamaríamos o que fica fora, o que está menos visible, non? E son eses personaxes realmente os que eu teño un libro que se chama As voces baixas, pois que é a xente que ao final ademais é a xente faise a si mesmo en parte, pero o mellor dun seguramente é aquilo que é un agasallo dos demais, non? Que digamos, a boa sombra, non? As árbores as que te abrazas, non? No mellor de ti é unha construción, unha herdanza, é parte dunha memoria compartida, non? Digamos, ese acordo secreto entre xeracións que se vai transmitindo, non? Eu teño esa sensación. Entón, en resume que, por exemplo, pois agora quen me ven á cabeza un personaxe, se tivera que responder como debería facer un xornalista, que responder as preguntas con precisión, pois hai un último relato que publiquei que se chama A nena lectora, e que me ven á cabeza pois esa nena que protagoniza ese relato, que esa nena moza, que se chama Nonó, por exemplo, non? Sí. Que vai ser unha lectora das cigarreras da fábrica de tabacos de Coruña, non? Que ten unha familia moi especial, e ela tamén é moi especial. Falando, bueno, de libro en galego, ti como ves a situación do propio libro en galego, da literatura en galego, respecto a cando ti comezaches a escribir? Porque, bueno, tes aí xa uns anos que che pode dar unha perspectiva, non? Sí. Home, o que pasa, dende logo, houve unha transformación e un medre espallamento moi considerable, non? Claro, digamos que naquele tempo vivías con ilusión cada cousa. Eu lembro o primeiro libro, era o libro do Entroido, dunha editorial que xa non existe, que prácticamente saía adiante polo esforzo voluntario, o traballo voluntario e o esforzo que facía pois Andrés Salgueiro, que era, digamos que puña os medios para que existira ese editorial, Edicións do Rueiro, e publicou libros moi interesantes, pero era, xa digo, era como o Surelo, era un barco de baixura, non? Pero, como sabemos, tamén as dornas ás veces móvense mellor nas tempestades que un barco moi grande, que un Titanic, non? Pero hoxe hai moitas dornas, por sorte, hai moitas dornas en Galicia, malia, ademais, a pouca consideración que dende os poderes se ten, non? Ao que chamaríamos a industria cultural ou o mundo da cultura, que é un dos recursos principais, se sabe no ben no mundo, non? Pois mira o que significou os Beatles para o Reino Unido, non? Comezaron sendo un grupo dun barrio en Liverpool, non? Pois ben, isto que nos pode levar a unha reflexión, non? Sobre a importancia, para min, a cultura, aínda que é a cultura galega como a raíz do toso verde, non? É moi mala. A min resulta moi difícil ser pesimista.
tanto nesta cuestión como na lingua, porque ten un ADN de resistencia e de reexistencia, porque hai resistir e hai tamén que reexistir. Como foi quen de sair adiante frente a situacións realmente límites, non? De persecución a que se xogaba a xente a cabeza. Que entón vivimos un tempo, por sorte, eu penso, de almeiro, non? Con problemas, con moitos problemas, con limitacións, podía ser moito mellor esa situación, tendo ese apoio que se bota, ese alento que se bota de menos, pero o máis importante que sabemos que pase o que pase co poder, a cultura, a creación galega e a lingua van de seu a, como toso verde, van resistir, non? Unha das preguntas que, bueno, xa me respostaches, era o tema do idioma, non? Un pouco aí dos discursos que hai ou catastrofistas ou moi propositivos, bueno, todo o tema das cifras do descenso nas cifras de uso do galego, non? Pero entón, en vez de preguntarche iso, vouche preguntar sobre un fenómeno que está en auxe nos últimos anos, que é o fenómeno dos neofalantes, xente moza e non moza, pois que foi educada en castelán, que nunca falou galego e que se quere comezar a falar en galego. E, bueno, podemos ver en internet moitas testemunhas, xente que conta a súa historia. Nós mesmo tamén recibimos mensaxes e xente pois que se quere lanzar, pero ten medo, ten vergoña ou ten, bueno, eso, medo a que lle poidan dicir algo, non? Entón, ti, que lle dirías a un rapaz, unha rapaza, unha persoa adulta pois que quere comezar a falar galego, que di, bueno, pois este 2022 eu quero comezar a falar galego e quero que este idioma forme parte do meu día a día, pero ten medo, pois se lle din algo, bueno, ou por prexuizos ou o que sexa, non? Eu que lle diría que vai vivir como unha liberación, porque é algo que está aí, está como no envés digamos, da lingua que fale hoxe. Se vive neste medio ambiente, sobre todo se ten curiosidade, se ten que é parte fundamental do, digamos, que se pode desenvolver despois como un amor ceibe, non? A relación coas linguas ten que ser un amores ceibes, evidentemente, pero vai no vivir como algo que antes non tiña, non? Como se medrara unha planta que antes non existía na súa ollada, non? E despois non importa o camiño, todo temos que aprender como en todo, hai que dar voltas, hai que pasos atrás, pasos adiantes, cáese, pero o proceso en xeral eu penso de que tes algo que antes non tiñas, de que tes compartes un tesouro, unha natureza, non? Porque hai que ademais velo así, non? Nós temos que defender o galego, falar o galego, conservar o galego, que se queira, que recrialo, non? Cultivalo, non só, por suposto, porque para nós vai significar loitar contra o dereito á ignorancia, tes un saber máis, esa lingua, supón, tamén vai acompañado pois un mundo, unha lingua con un xeito de nomear o mundo e, polo tanto, vas facer a túa ollada, o teu sentir, ter esa alegría de palabras novas que van aos teus labios, non? Vas a vivilo como un proceso dunha nova vida, non? Pero tamén temos unha obriga. Temos unha obriga, xa non vou falar das xeracións anteriores, de tal, que cada quen sabe o que ten no seu masín, non? Eu tamén o vivo así, pero temos unha obriga co mundo, porque non hai tantas linguas no mundo, máis ben fronte a esa idea de que non, de que semella que está, non, máis ben hai poucas linguas no mundo, é algo extraordinario, non, que nós, este país teña esa creación, ese recurso, non? Tan extraordinario como as fragas que ten, como os ríos que ten, como as rías, non? Entón, temos, igual que temos a obriga de conservar para o mundo esta natureza, este mar,
temos a obriga de conservar para o mundo esa lingua, porque é un ben que pertence a toda a humanidade, non só nos pertence a nós. Totalmente de acordo. Bueno, tamén aproveitar para comentar que estamos entrando xa na parte final, entón, se algunha persoa quere deixar algunha pregunta, pois tentaremos ler algunha, aínda que é probable que non podamos ler todas. Entón, entrando xa nesta recta final, xa nas últimas preguntas, eu quería preguntarche, bueno, ti que és, digamos, comunicador, estudaches xornalismo, etcétera, como ves os novos xeitos que hai de comunicación, non? Xa non só internet e redes sociais, senón eso ves que hai plataformas como Twitch, esta mesma, que está permitindo a moita xente divulgar contido, pois xente que igual non ten un perfil profesional, non? Pero xente de todas as perfis, situacións sociais, condicións, pode xerar contido. No caso de Galiza temos pois a comunidade de youtubeiros e youtubeiras en galego, o Twitch en galego, que é unha comunidade aparte, bueno, que colabora mutuamente, hai cada vez máis páxinas en galego, bueno, xente que emite videoxogos, pero en galego, ou xente que crea contido sobre historia en galego, entón, bueno, como ves ti todo este mundo das novas comunicacións, das novas plataformas? Porque nos últimos meses algúns sectores o xornalismo minoritarios, eso sí, teñen falado desto incluso como unha amenaza, como unha minusvaloración do que é a profesión do xornalismo. Entón, como ves ti isto? Ben, evidentemente que sí que hai moito debate, que estamos nun dilema, non? Ademais, o xornalismo como tal vive unha crise que vai máis aló dos aspectos, que, cando falamos de crise, do aspecto económico, do aspecto tal, é unha crise existencial, non? No que ten que... houve moita xente que deu por sentenciado, que profetizou a fin, non, do xornalismo, por suposto, do xornalismo en papel. Vemos que as cousas son, por sorte, máis complexas. É certo que hai, eu comprendo digamos, o receio, o medo, moitas veces ante un poder tan forte, podíamos chamar de tecnopoder, non? Que vai, en ocasións, e o lado para mí negativo, vai acompañado do que chamaríamos un culto ao solucionismo tecnolóxico, non? É dicir, que as tecnoloxías vannos de seu, como hai xente que pensa que a ciencia de seu, pois vai solucionar sempre os problemas que se nos presenten, poñen por diante. Por eso di, agora hai un problema medioambiental, pero xa virá, xa atoparemos a solución tecnolóxica que resolva isto e tal. Entón, no aspecto de comunicación, penso que estamos nun mundo, evidentemente, con moitas novidades, pero de aí a convertelo nunha especie de superstición de novo ídolo, non? Que temos que venerar e que pode levar a unha adicción, estámoslo vendo, se utiliza, se nos deixamos escravizar por eses medios tecnolóxicos, por ese tecnopoder, non polos medios, sino polo tecnopoder, evidentemente que a adicción acaba nunha sumisión tamén, sendo paralizante. Sí. Pola contra, vemos tamén como a técnica en sí, as ferramentas, non? Penso que está moi ben falar de ferramentas, non? As ferramentas podense utilizar para a guerra e podense utilizar para construir un mundo moito mellor. Neste caso, a tarefa que temos por diante son ferramentas que mesmo esa capacidade ás veces de xente que ao mellor non ten poder dabondo ou un mecenazgo ou un apoio empresarial e todo iso, ter esa capacidade de autoxestión, non? Nós, modestamente, pusemos en marcha unha revista que imos cumprir agora o número 100. Está a piques de sair á rúa, non? Que é a revista Luces. Unha revista en papel, bueno, ten tamén, por suposto, non rexeitamos a comunicación por medios como este, non? Utilizando todas as ferramentas, todas. Depois hai que utilizar todas as ferramentas sin complexos, non? E utilizarlas, o que pasa é que hai que utilizalas para crear almeiros e non para crear marcas de medo, non? Claro. Totalmente de acordo. Mira, hai unha pregunta que nos fixan aquí, que como crees que afectará a explosión digital á literatura galega? Suporá unha expansión ou pola contra servirá para minimizala porque deixará de ser rentável invertir en lingua galega?
Eu penso que non hai contradición. De feito, non sei, se pensamos todas as editoriais, non, grandes e máis grandes ou pequenas, non hai grandes no sentido de monopolios, son máis ben hai por sorte moitas dornas e hai despois editoriais de tipo medio, hai outras que teñen vínculos con empresas máis poderosas, pero penso que esa, por exemplo, que ese traballo colaborativo, non? Con moitos centros de ensino, ese traballo colaborativo tamén para crear novos medios e para que vemos como xorden editoriais pequenas en tamaño, en medios económicos, pero sen complexos e cunha calidade extraordinaria no que publican. Hai iniciativas que son un mérito extraordinario. Pensemos por poñer unha, non? Pero unha iniciativa a editorial Rinoceronte, que está a publicar a literatura universal, tanto a clásica como a contemporánea, está a facelo en galego, non? Moitas máis, non? Todos as redes de lectura que hai. Penso que hai a suficiente digamos sutileza para utilizar esa tecnoloxía dun xeito creativo e que, desde logo, eu non o vexo como un hándicap, como un problema para o desenvolvemento ao contrario, da literatura galega. Outra cousa é que pensar que vai ter máis poder o audiolibro ou o libro digital que o outro libro, porque xa se ve que iso non pasa en digamos, en economías moito máis potentes, non? En grandes países que agás quizáis Estados Unidos, pero o que era o libro digital que parecía que iba a matar o libro non en papel, pois non é así porque hai cousas que son tan modernas que teñen 500 anos, non? Claro. Bueno, vou che ler as últimas preguntas xa, que aquí preguntan por que os toxos a hora de recitar? Morrerán os toxos? Non, os toxos vemos que non. E ademais o toxo que para algunha xente, digamos, da vila falaba do toxo así dun xeito despectivo, non? De tal, vemos que precisamente o valor ecolóxico, non? Do toxo, falando en serio, non? De como en lugares que estarían pois sen humus, en terra, pois como mantiveron a terra. E teñen ese valor simbólico. A min emocioname ver a flor de toxo, non? Porque está sempre aí, nunca traicionou. E, bueno, estas dúas preguntas vou tentar unificar nunha. Bueno, preguntan si volveu ter problemas ou vetaron que ti saibas nalgún instituto os comedores e patacas e si cal é o libro que che marcou máis a nivel persoal. Entendo algún libro en xeral, non teu. Se hai algún libro concreto a nivel do que sexa de calquer persoa que che marcara a ti a nivel persoal. Non, que eu saiba non tivo problemas como que tivo cando saiu, non? Cando se publicou Os comedores de patacas. Hai unha nova edición, eu estou moi ledo cando a veces penso que é unha fermosa edición. Si, é un libro que además que teño moita querenza, non? A todos, porque para min, claro, no momento en que faz os libros, ademais, non é só algo que provisorio, sino que parte da tua pel, digamos, no sentido literal, ademais, parte da tua vida está aí, non? Entón, aínda que non traten, por suposto, dun e tal, pero sempre os asocias con tempo de vida, sempre teñen esa dimensión biográfica, non? Eu os vexo, ademais, como chanzos, todos os libros dun mesmo libro, non? Vas escribindo como ese andar, non? Que ten diferentes lugares, non? Unha cartografía con diferentes lugares. Libros que, claro que hai libros que
que son, sobre todo, que o telos lido, tocalos, foron unha experiencia máis da vida, non? Que besos, podo citar un, non? Sempre hai varios, non? Para min tivo moita importancia porque foi tena para Galicia, pero persoalmente está acompañado dunha historia que sería un pouco longo contar, pero que me pasoumo porque aínda non se podía deixar ver ese libro, e pasoumo no instituto, estando estudiando no Instituto de Monelos, pasoumo un profesor, Rodríguez Pampín, que xa faleceu, pasoumo levado debaixo do seu abrigo, pasoumo meteo debaixo do xersei, esa noite lino dunha tirada sen dormir, leuno despois toda a familia, non, prácticamente. Sempre en Galiza de Castelao, non? E despois hai un libro que Poeta Nova York de García Lorca, e outro que penso que me segue a marcar moito, non? Fala moito deste tempo, non? Pasa que como os clásicos que sempre están de actualidade, non? E outro libro que se titula Porca Terra, hai traducción ao galego, de John Berger. Tive a sorte, además, de coñecer a este escritor, que era unha persoa inesquecible. Vale, bueno, comentaba aí no chat a xente que cortamos con estas preguntas que dixeron aí, porque senón estaríamos toda a noite. Antes de entrar no cuestionario final, din aquí, bueno, son fan de Amor e Desamor, e por idade sempre estiveches moi presente na miña vida literaria. Para fin, moi emocionante a túa entrada a narrar, porque supoñía que o aire entraba definitivamente na casa. Como valoras a túa pertenza á Real Academia Galega ata este momento? Pois con algún haber e moitos debes. Penso que estamos así nunha encrucillada e que realmente é parte miña tamén, unha responsabilidade, habería que facer moito máis do que se fai. Vale, bueno, comentaban antes, é verdad, si tes algún proxecto ahora no que esteas traballando que se poida saber, ou algún libro que acabara de saír agora, non? E sobre todo un pouco máis, digamos, no que esteas traballando que se poida saber, claro, non sei si se pode saber, non? E a ver si tes algún libro que recentemente acabaras de sacar. Sí, realmente que están como, quen di, iso que decimos, non, que están no forno, é como pan, non, que están venen de sair do forno, estou a vivir realmente como se fora, aínda están ulindo, non? Alrededor de min, despois hai un momento xa que lle dis adeus, os libros na estación, vanse, pertencen xa a xente que os lee, non? Un deles este relato do que falei antes, que a nena lectora, con unhas ilustracións extraordinarias de Susana Soyana, dentro da colección Pequena Memoria de Xerais, non? E despois, pois, iso, un libro que aínda, digamos, aínda está tinta fresca, que un libro de poesía que se titula O que fica fora, publicado por Apiario, non? Que é unha desas editoriais, desas dornas, deses almeiros que con moito esforzo ponen en marcha, neste caso, dúas grandes escritoras, que son Dores Tembrás e Antía Otero, non? Iso é o que podo decir. Despois, sí, estou traballando, pero hai que deixar, non, que levede o pan para falar del. Pois tomamos nota e animar a xente a acudir ás librerías, claro, e a compralo. E, bueno, entramos xa entón no cuestionario final, que son unhas preguntas rápidas que facemos a todas as persoas convidadas. E, bueno, a primeira é que nos recomendes un libro.
Un libro, pois mira, O Cervo veno de ler e gustoume moitísimo, penso que cando falábamos aí desa revolución, non, en permanente revolución de estar na fura de diante e ao mesmo tempo conectar con a tradición, que este libro de Diego Ameixeiras, non? Que de serie noir, de serie negra, pero para min iso é o importante é que é moi bo literariamente, non? E dunha intensidade perturbador e ao mesmo tempo tamén dos que fai soerguer, non? Levantar as palabras do chan. Iso, por citar así, ser preciso, non? Porque, claro, despois de antes falamos de outros libros, de querenzas que un ten, pero eu recomendo moito este libro. Un filme ou un documental, o que ti queiras. Sí, eu vin hai pouco unha película que me parece tamén abraiante, de unha sutileza, unha forza extraordinaria, que a directora Jane Campion, que coñecíamos polo piano, non? Unha película boísima tamén. Esa película titúlase O poder do can, está estreada en castelán como El poder del perro, non? O poder do can. Xa digo, é unha grandísima película, pero eu aproveito para decir que estamos a ter, non, dentro das revolucións así positivas, creativas que hai en Galicia, temos a do novo cinema, non? Tanto en filmes de creación como documentais, non? Lembro, por exemplo, agora un documental que me gustou moitísimo no seu tempo, que Esquece Monelos, sobre o río desaparecido da Coruña, que é algo impresionante, non? Que tiñamos un río e fixérono desaparecer, é unha cousa. É moi bo ese documental, pero ben, hai moi boa xente, as películas como Ons, como dende logo a versión que se fixo das Morga, non? Extraordinaria, películas como Pintalumes, O que arde, as obras de Lúa Vermella e Costa da Morte. Estamos nun momento moi que vai dar moito de sí, estou convencido, non? Nación, de Margarita Ledo, é un momento creativo moi bon. Un lugar para visitar? É que eu penso que por sorte estamos nun país en que despois de cada curva podemos levarnos unha sorpresa aínda, non? Malia toda os problemas que hai co territorio, non? E de desfeitas, pero é un mapa que terma moito de sí, non? O de Fontán. Pero tamén por ser concreto, pois, por exemplo, a praia do 13, non? A min gustame moitísimo o Camiño dos Faros, non? Fixémolo en compañía ou por libre varias veces, tamén é descoberta permanente, non? Porque ademais muda a paisaxe, a natureza muda en cada intre, non? Por sorte temos un ceo que tamén ten un director de fotografía ou unha directora de fotografía moi boa. A praia do 13 entre cerca de Cabo Vilano, non? Entre Arou e Cabo Vilano, sí. Moi bo lugar, sen dúbida. Un creador de contido en galego, creadora, xa pode ser escritora, artista, de internet, creador de contido en internet, o que sexa. Mira, a mí é unha persoa que eu realmente, cando falamos de faro, non, de referencia, para mí é como Walter Benjamin de galego, non? El é só unha especie de internacional situacionista que Antón Patiño.
Antón Patiño pintor, artista plástico, fai moitas performances, pero ademais como pensador, como escritor, ten libros magníficos, libros de poesía, teoría do riso, libros de ensaio, pero dun ensaio creativo, non? Como o libro dos lugares, moitos libros, non? Ele fixo uns libros maravillosos, precisamente un sobre Lois Pereiro, outro sobre Urbano Lugrís, imprescindibles, non? Pois sí. Xa para rematar, que é para ti, que significa para ti orgullo galego, ter orgullo galego, digamos? Ter cousas que compartir, cousas que dar. Eu penso que hai moitas utilizacións ás veces, non, da palabra orgullo, pero eu do que me sinto máis orgulloso do orgullo galego é da capacidade de imaginación, de reinventar, non, en cada momento pois o propio lugar. Eu penso que do que me sinto, ademais hai moito heroísmo, non, en manter fronte á idea do manter unha cultura viva, non? En manter o sentido de comunidade, de axuda mutua, de colaboración, non? De liberdade solidaria, fronte a outros conceptos que se utilizan moito para o heroísmo, pero que teñen que ver máis ben co poder, coa forza. Eu síntome moi orgulloso dun país de antroido, dun país erótico, dun país festeiro. Pois, bueno, con esta reflexión tan interesante, ademais, que eu sempre o digo, cada persoa convidada ten unha opinión distinta do que significa para ela o orgullo galego, a túa é outra diferente a todas as 40 e pico que tivemos atrás, pero que son moi interesantes, e nada, agradecerte que estiveras hoxe connosco, non queremos roubarte máis tempo, nin a xente, porque hoxe a xente está revolucionada con ir a ver agora as tanxugueiras que están aí poñendo o idioma e a música galega no mapa, non? Aí é parte do almeiro, sí. Dar, é a idea do orgullo como dar, agasallar o mundo con algo. Xusto comentaba un pouco máis arriba aí, eso, que lles dirías ti as tanxugueiras? Se nos estiveran vendo agora, que non van a estar, pero que lles dirías ti polo que están facendo, o que teñen por diante? Eu diríalle que xa ganaron. Que xa no concepto realmente que falábamos antes de compartir, non? No mundo o máis importante non é competir, sino compartir. Elas fixeron eu daríalle as grazas porque traballaron e traballan desde logo con moita emoción, con moita calidade artística, o seu mester, non? Musical, pero tamén traballaron con moita intelixencia para proxectar esta terra. Pois sí, pois sí. Nada, iso, agradecerte que dedicaras o tempo a estar connosco, para nós é unha honra poder contar contigo e ter esta conversa tan interesante. Quedounos moitas cousas no tinteiro, pero que máis adiante nun futuro podemos facer incluso unha segunda parte, se a ti che parece ben, nun futuro volveremos falar, e nada, eso, darche as grazas por estar hoxe connosco. Pois adiante con orgullo galego e benvidos os días do futuro. Vale, grazas. Moitas grazas, Manuel. Graciñas. Chao.